Deportes Jamex, a túa tenda de deporte e xoguetería dende hai máis de 30 anos. Todo o que precisas para practicar o teu deporte favorito e para que vistas as prendas máis actuais. Temos todo para o teu bebé, para o seu descanso e para o seu transporte máis seguro. En Jamex temos a mellor calidade en roupa deportiva, para unha vida saudable ou para vestir cómodo e co estilo que buscas. En Jamex facémosche a vida máis fácil. O Chantada Atlético está en racha e venceu esta fin de semana o sempre duro Brollón. Foi por 3-1 un resultado que o míster valora na súa carreira cara ao ascenso. Un rival complicado porque ten bon equipo. Unha primeira parte pois igualada, onde nós dominamos un pouco máis a posesión do balón e, eu creo que estivemos un pouco por encima diles. Dispuxemos de varias ocasións de gol para podernos adiantar xa na primeira parte, pero concluíu 0-0. Si xa nada máis salir xa na segunda parte, pois xa logramos conseguir poñernos por diante con un gol temprán de penalti que marcou Fran, e si que 10 minutos xa dispois pois xa conseguimos o 2-0. Antes de finalizar o encontro puxémonos 3-0 e despois eles de penalti tamén conseguiron o 3-1. Foi unha vitoria xusta, nun choque no que os atléticos foron superiores ao rival, e así o manifesta o adestrador. Nos anímicamente era un partido complicado, non? Porque viñamos de perder, sabíamos o que nos quedaba despois deste partido, entonces eu estou contento pola actitud dos xogadores e por a imagen que demos, non? Sempre hai cosas que corregir e, eso sempre hai que evolucionar, vamos. Pero, estou moi contento ca actitud do equipo, que eu creo que o máis importante era os 3 puntos na casa aquí contra o Bollón. Achéganse así a xornada do Gran Derbi fronte ao Chantada B e cunha vantaxe de 4 puntos que lle han dar moita seguridade. O noso obxectivo xa fai varias xornadas era intentar chegar con 4 ou máis puntos de ventaxa do Chantada B, non? Porque, temos este derbi este fin de semana que así dependemos nós de nós mesmos nas 2 xornadas que faltan. Eso non quere dicir que vayamos salir dunha forma máis relaxada este fin de semana, non? A eles só lles vale a vitoria e a nos valenos o empate ou a vitoria, non? Pero, eso non quere dicir que nos vayamos salir a empatar ou a xogar co resultado. Nos vamos salir a ganar e, intentaremos ganar e certificar o ascenso esta semana aquí. O ambiente ponse moi interesante para esta fin de semana cos 2 equipos locais na loita por un mesmo obxectivo. Sabemos todos que vai ser un partido complicado, que é un derbi, hai moita xente que leva esperando este partido, pero nós intentaremos traballar anímicamente todo o que podamos esta semana e, un pouco físicamente. Tamén quero dicir, darlle a noraboa aos 2 equipos por chegar a estas alturas de tempada con opcións de poder dar o salto de categoría.